pajo lume! ¡No se nos ahume! Non queremos ser funcionarios, pero queremos ter unhos direitos. Neste momento, por favor, se haga só traballa 3 meses na extinción no Brán. Xogamos lo tipo, é un traballo que é moi perigoso, e como sin policía, traballar 3 meses foi eventual. No ano pasado, na miña zona, o 25% da plantilla dixo o traballo. Entón, cada ano, hai unha reposición increíble de xente nova, que non coñece o traballo, o que non conhecemos nós, e normalmente nos traballos de risco, nos mares, os equipos, e xan equipos estables. Nadie quede un bombeiro aficionado, un traballo que costa vidas. De feito, os últimos mortos deste servizo foron 2 mortos da nosa empresa, de 5 anos. Entón, seguimos nas mesmas condicións, unha renovación de plantilla todos os anos, sen dereitos, e índonos ao paro do inverno. Non temos dereito a paro, non temos dereito a subsidio, e como somos fixos discontinuos, temos que cotizar o doble que un traballador normal para poder acceder aos subsidios. Entón, nos estamos reclamando simplemente unha salida digna, como mínimo poder traballar 6 meses ao ano, como a miseria, e iso nos daría a posibilidade de conseguir subsidios e poder sobrevivir. ¡Queremos trabajar! ¡Queremos trabajar!